Son as 11 da mañá e estamos en Lalín, aquí na capital do Deza, e temos 6 graus de temperatura. Estamos aquí ao sol e eu decidín que de aquí non me vou mover. De aquí non me movo, que pase quen queira. Así que teña que entrevistar e dicir, oye, non hai aceras, oye, hai un problema, que veñan pasando todos por aquí, porque eu de aquí non me movo. O solciño, que onde mellor se está. Hoxe subiremos ata os 12 graus de máxima, pero ata os 12 ainda queda moito que subir. Eu quedo aquí. 5, 6, 7 graus agora mesmo ás 11 da mañá en Cambados. Iso sí, nos viñemos un pouquichiño cedo, ás 7 da mañá estábamos aquí, así que imaginádevos o fresquiño que papamos, Pero todo isto valeu a pena porque mirade, que diazo e que vistaza. Así é que Galicia é unha maravilla, xa o sabemos todos. Ai! Fran, pero non me avisaches, non me despertaches. Eu quanto tempo levo dormindo de dormir onte dei teimador de febreiro? E hoxe que día é? Junio xa? Ai, non, lunes 3 de febreiro. Ai, é que con este solciño, con estes 13 graus que prestan que dá gusto, non fai nada de frío, mesmo parece que estamos entrando no verán. Ai! Ai, mi madriña, como se nota este aviso amarelo por ondas de 4 a 5 metros de altura en todo o litoral da provincia de Coruña. Compañero, como estás? Ai, aguanta, aguanta! E bueno, que hai que dicir que este barco de Ferrol é moi estable. E a iso da 1 do mediodía con 13 graus e sen chover, pois parece que mellor. Pero iso, que? O barco zozobra. O mellor que zozobre que falte. Hai que estar na casiña, que non se sabe se chove ou non, que non chove. Bótateme fora, 11 graus de temperatura. Sí, mira que solazo. Rairí de Veiga, e a esta hora aproveitando esta raiolaza. Grazas, Lorenzo, que levábamos uns días desexando que viñeras, pero para a noite 3 graus. E de buscando un bo acubillo. Eu teño xa aquí unha mantiña, e ala. 7:11 da tarde, moi boas tardes Galicia, saiu o sol, Rocío Durán, que maravilla, polos Ambrais, hora e media máis. Ti sempre co teus... Claro, polos Ambrais, hora e media máis, ademais se sai o sol, notase que os días van medrando e vaiase se nota, que ben, e ademais, atención, porque por diante temos unha semana ben tranquiliña, mirade para aí, porque mañá martes é verdade que ainda pode haber algunhas... O que nos vai chamar a atención, sobre todo, son as brétimas de mañá, Despois vanse levantando, quedan algunhas nubes polo norte, pode pollar, pero pouca cousa. Mércores, sol, un día bastante soleado. Xoves, tamén van volver as nubes, así que, pero todo o rato sen precipitación, Rocío. Comezamos a primeira semana enteira de febreiro. Mira que durou xaneiro, Durou. Non daba acabado. Durou 3 ou 4 meses para min. E veña, e non daba. Pois comezamos febreiro coa semana tranquiliña, menos mal, Porque, Pois menos mal, a verdade é que sí, porque xa levamos unhas semanas encadeando borrascas que, dende logo, xa tiñamos o corpo un pouco cortado, Unhas borrascas